En marzo de 2015, o expatrón maior de Cabo de Cruz, Carmelo Vidal, e a expresidenta da agrupación de mariscadoras, Ermitas Pérez, eran detidos no marco da Operación Vipe. Tras o rexistro das súas respectivas vivendas e das oficinas da confraría, imputóuselles a comisión dun delito de apropiación indebida, falsidade documental e estafa. O xulgado de instrucción número 2 de Ribeira ven agora de decretar o sobresemento provisional da causa, o non estar debidamente xustificada a comisión do delito de fraude de subvencións ou non alcanzar a cantidade defraudada os 120.000 euros. Haberá que agardar a resposta da acusación particular e da Fiscalía, que se ben reclamou o sobresemento parcial da fraude de subvencións, solicitou que continuase a investigación dos outros presuntos delitos. A resolución xudicial non é firme, polo que poden presentar recurso. Pola súa banda, Carmelo Vidal prefire agardar a que a sentenza sexa firme para facer valoracións. Aínda que é consciente de que ten aínda por diante un longo proceso xudicial, afirmou sentirse satisfeito ante este primeiro fallo favorable, xa que, como sempre defendeu, dixo ter a conciencia ben tranquila e as mans limpas.